A política convirte o desexo dos cidadáns en realidade. Foi a cita coa que comezou a súa comparecencia a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, durante a asinatura do convenio de colaboración co Concello do Grove para impulsar económicamente a Festa do Marisco do Grove. 10 días durará a edición 54 desta festa, unha cita que, tal e como destacou esta mañá durante a asinatura do convenio co Concello, a presidenta da Deputación, é a Festa do Marisco de Pontevedra, de Galicia e de toda España. Pero aquí se está apostando por un turismo de calidade, por un turismo de un amplio abanico, donde a gastronomía se pon en valor, o produto se pon en valor, a nosa cultura se pon en valor, o produto máis apreciado por todas os galegos e as galegas, porque é o produto rei, porque non hai maior marisco no mundo, como diría meu fillo, no mundo mundial, que o marisco galego, que o marisco de Rías Baixas, pois se fai aquí, no Grove. Unha festa de interese turístico nacional que, segundo Silva, debería obter xa o nomeamento de internacional. Este ano a Festa do Marisco celebrarase do 5 ao 15 de outubro e as diversas actividades culturais que envolverán a cita gastronómica contarán cunha aportación económica de 6.000 euros por parte da Deputación, algo que esta mañá agradeceron desde o Concello. Reiterar este agradecemento á presidenta da Deputación, a implicación que a Deputación en estes 2 anos e medio está tendo co Grove, co Concello do Grove en diferentes proxectos e diferentes actividades e agora tamén na Festa do Marisco. Acompañados tamén polo deputado provincial de Turismo, Santos Sector, e a concelleira de Turismo do Grove, Enma Torres, o alcalde e a presidenta asinaron o convenio dunha festa na que, tal e como acontece cada ano, se incorpora un novo produto á exaltación. En este 2017, o elixido é o choco.